A Deputación de Ourense, a través do INORDE, propón realizar o itinerario xacobeo Vía da Prata Camiño Mozárabe en 5 domingos, co apoio dun servizo de transporte para trasladar os peregrinos desde Ourense, o inicio de cada etapa e regresar de volta á cidade con tramos duns 20 kilómetros. Esta proposta, que se vai desenvolver desde este mesmo domingo 15 de setembro ao 13 de outubro, vai facilitar aos peregrinos o percorrido da ruta por etapas e permitirá acreditar a Compostela. Durante o traxecto, os peregrinos contarán cun guía especializado que lles vai axudar a descubrir o patrimonio cultural e natural da provincia a través deste camiño. Haberá varias persoas da organización ou dispor do grupo para calquera incidencia que poidera xurdir. O día da chegada a Santiago de Compostela disporán ademais de tempo para acudir á misa do peregrino e prestarase asistencia para contar co selo diario da Compostela que acredita a peregrinación. A primeira etapa, a deste domingo, levará os peregrinos de Ourense á Cea, desprazándose despois ata Mosteiro de Oseira. A segunda etapa, domingo 22 de setembro, irá de Cea a Piñor, pasando por Castro do Zón ata Puxallos. A terceira, o día 29 de setembro, o percorrido irá desde Puxallos a Silleda. A cuarta, o 6 de outubro, de Silleda a Vedra a Susana. E, por último, o 13 de outubro, o grupo completará a peregrinación cos 10 últimos kilómetros, desde Susana a Compostela. Os interesados poderán inscribirse de xeito individual ou por grupos na web conocegalicia.es.